O espírito do Nadal invade xa as prazas de abastos. Os prezos medran en xeral, pero sobre todo no marisco, no peixe. Neste caso, a proximidade das festas non é a única razón. O mal tempo no mar contribúe a que as capturas vayan a menos, co correspondente incremento no seu custo. Os precios subiron bastante, a parte con o mal tempo ainda máis. Escasea un pouquiño, e o mal tempo tamén nos está axudando. Entón subiron un pouquiño os precios. Pero bueno, calidad, de momento, moi boa, a verdad. Subiu o peixe sapo, rapante, a nécora ou a centola. Neste caso, incremento rol dos 5 ou 6 euros. O centolo antes estaba a 15, a 13, a 14, depende. Esta semana xa está a 22, 25... O peixe en general porque non hai, o rapante sube unha barbaridade, o lenguado. A nécora ahora mismo daqui da ría témola pequena, hoxe temos pequena, a mediana xa acabamos, e a grande tamén, témola para 18 euros de ría, boa. Despois temos tamén centola, temos para 18 euros e para 20, está subindo, é o tempo. E despois, que máis vos conto, temos camarón para 40 euros, temos calamar da ría, que está moi escasiño, para 29 euros. Pero daqui a noite boa os prezos irán medrando aínda máis. En esa velada queremos sorprender os nosos cun produto excepcional. O segredo pasa polo conxelador. Moitos van facéndose xa cos mellores produtos, cos prezos máis xeitosos, sen renunciar ao sabor. Sí, porque, cara, as navidades sempre se disparan, e ao que máis ou que menos, pois claro, a quen lle gusta comer unha cousa boa, pois prefiere pagar un pouco menos que máis, normal. É normal. Nos postos das carnes e das verduras tamén se nota o ambiente previo ao Nadal. Os capóns repiten como un dos pratos estrela. Ahora lo tenemos a 5,75. A ver, no se sabe aún si sube o baja el precio. Entre as hortalizas hai unha raíña, a coliflor, aínda que non é a única. Coliflor e, bueno, unhas patatiñas boas e un pouquiño de lechuga tamén para despois tomar un pouquiño de cordero e todo eso. Agora tocalles a vostedes ir pensando o menú pro Nadal e escoller o produto que máis lles guste. Xa ven que hai onde escoller.